A próxima COP26 en Glasgow debe ser un punto de inflexión na política enerxética da Unión Europea. O Parlamento Europeo, que é a Casa dos Cidadáns e a institución máis democrática da Unión Europea, xogará un papel fundamental na adopción das propostas que saian de Glasgow. É normal que a suba descontrolada do prezo da luz provoque preocupación social. A situación vexe agravada polas erráticas políticas do goberno en Madrid, que actuou desde a improvisación e sen unha estrategia clara, non? Falamos dun problema que afecta de maneira especial ás familias, pero que, ao mesmo tempo, pone en perigo, como xa dixen, a competitividade do noso tecido empresarial e o emprego industrial, como xa tuve ocasión de decir respecto a outra pregunta, a segunda pregunta. Ata agora, todas as medidas aprobadas non só chegan tarde, sino que son insuficientes. Precisamos medidas estruturais e non parches. Eu celebro que, polo menos, a Xunta de Galicia siga do lado das familias e, por iso, está a asesorar aos consumidores nas súas reclamacións e ten ampliado o crédito do bono eléctrico hasta o 2 con 1 millón de euros, un 60% máis do inicialmente previsto, do que xa se beneficiaron este ano máis de 4.500 fogares galegos. Por outra banda, é importante destacar que Galicia xa adoptou decisións pioneiras no eido da democratización do sistema eléctrico, do sistema enerxético. A participación cidadá é un eixo fundamental da política enerxética da Xunta. Estou a pensar no Observatorio de Eólica Mariña, que puxose en marcha hai uns meses, un foro que reúne aos sectores industriais do mar coa administración autonómica co fin de analizar o impacto desta actividade e as posibilidades que ofrece o seu desenvolvemento en Galicia. Este é precisamente un sector importante que estamos a estudiar tamén na Comisión de Pesca aquí do Parlamento Europeo, a la que eu pertenezco. E penso tamén en que a semana pasada a Xunta acordou unha moratoria de ano e medio para a aprobación de novos proxectos eólicos. Esta decisión responde a unha lexítima inquedanza da población sobre a proliferación de instalacións no territorio. Ademais, a Consellería de Industria está a impulsar un centro de investigación enfocado ao desenvolvemento de enerxías renovables innovadoras que prestará atención aos aspectos sociais e democráticos do sistema enerxético. A Unión Europea comprometeuse a traballar por un futuro verde. Sei que xa hai unha legislación básica europea en materia de democratización e de impulso de comunidades de enerxías renovables. Corresponde agora ao goberno central, es decir, ao goberno de Madrid, transponer a directiva correspondente que está na pregunta da súa colaboradora. O camiño xa percorrido por Galicia é todo un exemplo para, iba a decir, acadar a Compostela da sostenibilidade, xa que estamos no ano santo. Déixeme utilizar esta metáfora do camiño. Pero si camiñamos con moi boa fe, como facen os peleríns, sempre co mesmo objetivo. Temos que acadar a competitividade da nosa terra, do noso tecido industrial, pero tamén de maneira sustentable e tamén de maneira xusta e equitativa. Isto é o que hai que conciliar e conseguir entre todos. Moitas gracias.